A Fundación inaugura a mostra Comedy Wildlife na Alameda de Noia, un conxunto de instantáneas que reflicten o lado máis cómico da natureza e que se expoñerán na Alameda Noiesa ás vindeiras 3 semanas. A natureza e a comedia danse a man en Noia. A Banca e o Concello inauguraron esta mañá a exposición Comedy Wildlife, un conxunto de 60 obras fotográficas nas que se reflicte o lado máis humorístico do mundo animal. É a primeira vez que esta mostra toca a rúa, sendo Noia a primeira vila escollida para albergala. A Fundación busca con ela concienciar os cidadáns sobre o cuidado da vida natural e do medio ambiente. A mostra que presentamos por primeira vez en rúa na localidade de Noia nace dun certame de fotografía que ten a súa sede en Londres, pero que poden concurrir fotógrafos de todo o mundo, e que pretende promover unha mensaxe de sostibilidade apoiado nun discurso no que o protagonista é o humor, a diversión, a sorpresa, o lado cómico da natureza que vemos en cada unha destas fotografías e que recollen unha escolma das fotografías presentadas nos últimos 10 anos a este certame con ese cariz de humor e de sorpresa en todas as fotografías. O que pretendemos é redundar na traxectoria de aposta pola sostenibilidade do noso entorno, que ten moita presenza na programación da Fundación. Comedy Wildlife estará exposta na Alameda de Noia durante as vindeiras 3 semanas, unha mostra que xerou grande expectación nos salóns onde xa se expuxo e que agora se inaugura para os cidadáns a pé de rúa en Noia. Ter unha exposición desta calidad, este nivel, que arrasou un pouco en moitísimos dos museos de Europa. Contábanos antes Paloma que xusto antes de abrir, ademais, nun museo físico de Vigo, había unha cola para entrar tremenda. O poder ter nun espacio como Alameda, unha exposición así, deste nivel, poder mantela aquí esos 15 ou 20 días que vai a estar e disfrutar de algo desde un punto de vista gracioso e cultural, estas fotos, para nós estar agradecidos, además de ser o primer concello que vai a acoller esta exposición fora. Bueno, para que a xente o disfrute, é unha foto además que se te fijas tens que estar como mirando a un certo tempo, mirar os comentarios e despois se encontres igual outro sentido á foto, o sea que agradecidos á Banca e á Fundación. A exposición enmárcase no proxecto Corrente Cultural, co que a Banca pretende achegar a cultura a vilas como Noia, dando forza a estas localidades de tamaño medio e promovendo-a fora das grandes cidades. Isto está dentro do proxecto Corrente Cultural, lo que pretendemos a Banca a través da Fundación, que é onde nos volcamos gran parte da nosa obra social. Trátase de facer chegar a vilas como Noia, que a cultura chegue a vilas como Noia, non este só nos centros das cidades principales, senón que podamos traela e que poidan disfrutar. Esta é unha exposición a aire libre, é a mellor a primeira vez que se trae esta exposición, a primeira vila na que se trae, e a ventaxe de ser ao aire libre que facilita moito a visita da xente, e a verdad que nos parece unha exposición espectacular. Por parte da Banca queremos seguir colaborando e traendo a todas estas vilas do noso entorno, demostrando a implicación e a cercanía da Banca a todos estes lugares. Quenes queiran disfrutar dos momentos máis graciosos da vida natural só teñen que achegarse ata Noia para apreciar os animais máis simpáticos do planeta.